Con estas firmas, a Deputación e o Concello de Pontevedra puxéronnos en marcha a conta atrás para as obras do novo vial de Mollabao. A institución provincial confirmou con este convenio que asumirá os 938.000 euros que custará a estrada, unha vía que unirá a Rosalía de Castro coa avenida de Marín. Vai posibilitar que o primer tramo de Rosalía de Castro, hasta onde conecta isto, hasta a ponte do ferrocarril, para entendernos, a ponte que pasa por riba da estrada de Marín de Rosalía de Castro, pois se poida poñer de dirección única e se poidan ampliar as rúas que, como sabedes, hai zonas nas que nin ten. E esta actuación vai a permitir posteriormente actuar sobre o tramo final de Rosalía de Castro, que é moi difícil actuar digamos, con condicións urbanísticas razonables e seguindo de alguna forma o modelo Pontevedra no sentido de ampliación de beirarrúas, calmaos de tráfico, etcétera, porque eso nos vai a permitir que o tráfico que veña de Marín vai a acceder pola autovía antigua, a autovía de Marín, e, polo tanto, deixar de dirección única hasta a rotonda que vai haber de conexión entre a Estrada Vella de Marín e a autovía, deixar dirección única hacia Marín de saída e, polo tanto, poder facer un proxecto complementario que está neste momento elaborando o Concello para facer unha actuación máis global en toda a zona. O novo vial de Mollabao será fundamental para reavivar toda esta zona. Aínda que a actuación non será moi grande, esta obra solucionará importantes problemas ambientais e urbanísticos. Esta actuación é moi importante non tanto por si mesma, obviamente, se conta que desde hasta pasado Placeres, desde Manuel del Palacio non hai ninguna conexión decente entre a Estrada Vella de Marín e máis a que era a autovía de Marín. As que hai teñen moitísimos problemas, e a licenciado Molinas e tal, son estreitos, teñen con capacidade moi limitada de conectividade, tanto rodada como peonil ou ciclista, que con esta conexión se resolve. A nova estrada de Mollabao discorrerá entre dúas glorietas, unha na avenida de Marín e outra na Estrada Vella. A vía contará cunha longitude duns 97 metros e un ancho de 15. A intención de ambas administracións é poñer en marcha estas obras no ano 2021, unha vez se reciba a aprobación definitiva de Costas.